poderíamos chegar a entender que o relato audiovisual está maioritariamente dirixido por homes. Os contidos que se transmiten, a maioría deses contidos tamén pertencen a homes. Polo tanto, as historias que nos contan son historias desde o punto de vista dos homes, das temáticas que a eles les interesan. Non quero dicir que a nós non nos interesen esas temáticas. O que non pode ser é que só sexan esas temáticas. Comprendedes? Bueno, xa están aí casi. Estamos non era por ir adiantando, porque se non as 2 horas isto non pasa máis veces, xa vos lo digo, ahora non poñome de profe. As cousas hai que traelas preparadas. Este, de feito, foi un videobook que preparei este proceso para... Eres veterana. Me chamou unha persona da Filipe, é un videobook na que teñas unha escena dramática, non teño